Víctor Fernández Frisianes, presidente da Rada Academia Galega, e don Carlos Novocal, cronista oficial do Concello de Viveiro, gracias por ter aceptado a nosa invitación e brindarse a participar neste acto. Luz Pozo Garza naceu o 21 de xullo de 1922. Aos 7 anos trasladouse a Viveiro, onde resideu ata 1938. Anos despois volveu e mantivo súa residencia neste municipio ata 1963. Durante a súa estadía neste municipio exerceu como mestra e formou a numerosas xeracións de viveirenses. Participou activamente na vida cultural, social da cidade e, sobre todo, estableceu unha relación especial con estas terras e a súa xente. Un vínculo que se mantivo ao longo da súa vida e que, desde logo, como podemos constatar no día de hoxe, é recíproco. Considero que é importante facer fincapé neste aspecto para sinalar que este novamento parte dunha iniciativa popular, a admiración e o cariño dun pobo que se manifesta coa recollida de sinaturas e a adhesión de asociacións de diversos ámbitos para o otorgamento desta distinción. Un antecedente que compre coñecer e que lle confire ao título de filla adoptiva un valor engadido. Pero, ademais do apoio dos veciños e veciñas, Luz Pozo Garza debe saber que conta co recoñecemento do goberno local, que compartiu totalmente a súa motivación, asumiu a iniciativa e realizou os trámites oportunos para presentar na sesión plenaria do 11 de outubro de 2018 a proposta de nomeamento. Conta tamén co apoio do Pleno da Corporación, que por unanimidade acordou aprobar a proposta da alcaldía. Para que conste en coñecemento dos asistentes, a continuación, María Luz Balsa Rábade, secretaria xeral do Concello de Viveiro, vai dar lectura ao certificado deste acordo plenario. Bos días a todas e todos os asistentes a este acto de conmemoración de nomeamento de filla adoptiva a doña Luz Pozo Garza. A continuación vou pasar a dar lectura ao acordo adoptado polo Pleno da Corporación para o seu nomeamento. Na sesión celebrada polo Pleno da Corporación en data 11 de outubro de 2018 adoptouse, entre outros, o seguinte acordo: nomeamento de filla adoptiva do Concello de Viveiro a doña Luz Pozo Garza. Visto o expediente tramitado en orde ao nomeamento de filla adoptiva do excelentísimo Concello de Viveiro a dona Luz Pozo Garza, resultando que este asunto foi dictaminado favorablemente pola Comisión Informativa de Cultura, Muller e Xuventude en data 8 de outubro de 2018, por parte da Alcaldía iníciase o debate que transcorre do seguinte xeito. Intervén a señora alcaldesa que procede á lectura da proposta de acordo formulada pola Alcaldía. Continúa as intervencións sinalando que esta proposta que se trae ao Pleno parte dunha iniciativa veciñal mediante a que se recolleron sinaturas con apoio de colectivos, entidades religiosas e culturais. Esta iniciativa fixose chegar á Alcaldía e decidiuse traer esta proposta ao Pleno. Engade que dona Luz Pozo Garza é moi coñecida. Naceu en Ribadeo, pero sempre levou presente a Viveiro, e onde veu dende moi nena e logo volveu de rapaza. Ensinou a varias xeracións. Sempre tivo boas palabras para Viveiro, colaborando en todo o que se lle pediu, guardando un especial vínculo que se pode percibir ao longo da súa obra. Engade que a isto se acompaña toda a súa traxectoria literaria, sendo académica e contando con unha gran cantidade de premios literarios. Logrou un oco nun mundo de homes, xa que naquela época a figura do home estaba por enriba da figura da muller, e ela foi capaz de conseguir o triunfo e o respeto. Por toda esta traxectoria e os fundamentos recollidos no expediente, propón a aprobación do seu nomeamento como filla adoptiva de Viveiro. Intervendo na Cristina Guas Fernández en representación do Grupo Municipal do PP para dicir que o seu grupo xa manifestou na Comisión Informativa o seu apoio a este acordo. Sinala que a iniciativa parteu de adoración nocturna que presentou unha recollida de sinaturas en prol deste argumento, apoiando este grupo dende o inicio esa iniciativa. Intervendo Manuel Galdo do Pico, concelleiro non adscrito, para indicar que tamén amosou o seu apoio na Comisión Informativa. Sinala que se vai ceñir única exclusivamente o seu aspecto literario, que conta con unha obra moi extensa, con diversos premios, con unha longevidade e plenitude admirable, con libros aínda por publicar. Non le poesía, recita, engade que Viveiro sempre está presente na súa obra e vida. Intervendo Luís Manuel García Otero, concelleiro de Son Viveiro, integrante do Grupo Mixto,
para dicir que está totalmente de acordo con todo o dito. Sinala que no século pasado ser muller e ser recoñecida era casi imposible. Ela conseguiuno, iniciando un camiño na loita pola igualdade de xénero, considerando que xa soamente por ese feito merece este recoñecemento, en homenaxe tamén a todas as que deberían ser en un foro. Engade que na provincia de Lugo somente contan co recoñecemento de filla adoptiva ou filla predilecta 12 mulleres dun total de 170, o que deriva da razón histórica. E tamén sinala que esta tendencia, que deriva de motivos históricos, non variou nos últimos anos, poñendo como exemplo que entre o 2010 e o 2015 na provincia realizáronse 22 nomeamentos, e só 2 a mulleres. Conclúe que polos seus méritos persoais e profesionais vai apoiar esta proposta. Non existindo máis debates sobre este asunto, procedeuse á votación, acordándose por unanimidade a aprobación da proposta da alcaldía, do seguinte xeito. Primeiro, nomear a dona Luz Pozo Garza, filla adoptiva do Concello de Viveiro. Segundo, que en xustificación do anterior nomeamento, o Concello de Viveiro lle faga entrega do diploma ou placa que acredite tal distinción, na que se consignará o nome do interesado e se fará referencia ao acordo municipal da concesión. E terceiro, que se notifique este acordo á interesada. Noraboa, dona Luz Pozo Garza. A continuación ten a palabra o cronista oficial de Viveiro. Bo día, señora alcaldesa, presidenta do excelentísimo Concello de Viveiro, dona María Loureiro, señora dona Luz Pozo Garza, señor don Darío Campos Conde, presidente da Diputación Provincial de Lugo, señora dona Rosario Álvarez Blázquez, presidenta do Consello de Cultura Galega, señor don José Manuel Balseiro Orón, delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo, señor don Víctor Fernández Freixales, presidente da Real Academia Galega, señores concelleiros e demais autoridades presentes, académicos, académicas, convidados, convidadas, viveireses e viveiresas. Hoxe, sen dúbida, é un día fondamente significativo para Viveiro, pois ao recoñecer a figura e obra de Luz Pozo Garza, coa concesión do título de filla adoptiva da localidade, o Concello, máximo representante institucional da cidadanía viveiresa, está levando a cabo un acto de xusticia social que honra en grado sumo. Ao recoller agarallosamente a iniciativa persoal dunha familia amiga da homenaxeada, proposta que tamén foi secundada con gran entusiasmo por todo o tecido sociocultural e político local. Estamos deste xeito situando a Luz Pozo á altura do escolleito grupo de persoeiros e persoeiras imprescindibles dentro do concerto cívico e cultural viveirés, con figuras tan prominentes como Pastor Díaz, os irmáns de Ponte, Lois Tobío, Noriega Varela, Carlos Oroza, Maruja Mayo ou Gustavo Pernas, gran amigo, actor e dramaturgo falecido recentemente. Estamos certos que en adiante a voz poética de Luz resoará aínda con máis forza se cabe nas casas, nas rúas, nas prazas, nas alamedas, nos paseos, nos colexios, nos institutos e nos centros culturais desta vila histórica chamada Viveiro. Sí, meus amigos e amigas, Luz Pozo Garza xa forma parte en vida desa pléiade de cidadáns exemplares que serven de faro e guía permanentemente grazas á súa dignidade, entrega desinteresada e méritos persoais a prol da cultura galega. Certamente, falar de Luz Pozo Garza, unha das voces poéticas femeninas máis poliédricas que deu a Galicia contemporánea, semella labor altamente complicado, tendo presente o altísimo nivel literario e a fondura da súa abondosa obra que supera amplamente as máis de 30 publicacións en volumes, aparte de diferentes artigos de crítica literaria, ensaios, contos, pregóns. Por todo isto, tan só imos dar unhas leves pinceladas sobre a homenaxeada e os seus anos iniciáticos ou de formación en Viveiro, cidade a que logrou proxectar a súa luz
en tempos certamente escuros, cara aos grandes mares da cultura universal. A chegada á cidade do Landro, primeira estadía, 1930-1936. Luz Pozo Ribadeo, 1922, chegou a Viveiro con tan só 7 anos, en febreiro de 1930, coincidindo co traslado do seu pai, Gonzalo Pozo Pozo, para facerse cargo da praza de inspector veterinario do Concello. Luz, coa súa sensible alma poética, contounos no seu pregón da Semana Santa de 2012 como entrara por vez primeira na nosa localidade. Cheguei a Viveiro aos 7 anos, voaban gaivotas no porto, entrei pola porta grande de Carlos V, que eu nunca vira outra igual, nin a ponte, nin o río, nin a mar, a mar. O acceso á vila centenaria a través do umbral da porta plateresca ficou marcado para sempre nos meandros da memoria da nosa protagonista, que imaginou penetrar nun castelo encantado, deixando atrás os ledos tempos do Ribadeo natal, o seu particular paraíso perdido en clave rilquiana. Luz Pozo, que chegou a habitar en Viveiro até en 5 casas diferentes, pero que mantiña maioritariamente os elementos constructivos da arquitectura norteña, cubertas de lousa, balconadas con forxados, galerías acristaladas e paramentos de granito ou mampostería, ela mesma ten referenciado en diversas ocasións a beleza dos pequenos hortos interiores e dos xardís particulares, daquelas vivendas máxicas dende os soutos até os fallados que diría Gastón de Bachelard na súa poética do espacio. Nestes anos de feliz infancia viveiresa, Lucita, ademais de asistir diariamente ao Colexio das Monxas de Cristo Rei, amosaba verdadeira paixón polos xogos na rúa e polas sesións cinematográficas de cine mudo. O sonoro instalaríase neste mesmo teatro onde vivía enfrente anos máis tarde, en concreto en 1934. Para facermonos unha idea do vitalista e inqueda que era naqueles anos a mociña ribadense, baste con dicir que tiña un patinete de aceiro co que se lanzaba a toda velocidade como se fose un Pegaso alado dende o alto de Santa María, baixando desbocada pola costenta e empinada rúa de Rompetelalma, mais o centro dos xogos era o Cantón das Tocas e a Praza Maior, onde compartía amizade con Altita Plá, Susa Abadín e outras nenas da súa idade. Decía Luz Pozo, y en el centro de la plaza la estatua de Pastor Díaz. ¡Qué descubrimiento! ¡Qué atracción! Nunca había visto una estatua tan cerca. Pasaba horas subidas a su pedestal. Se parecía al único abuelo que conocí. Cuando leí su alborada, lo adopté definitivamente. Igualmente, todas as noites, antes de dormir, acompañada da súa querida nai, Dona Luz Garza Feijó Montenegro, Lucita tiña o costume de ler diversas obras da biblioteca familiar. Entre elas destacaban as de Rosalía, a que sempre considerou como unha segunda nai de tinta e de espírito. Grazas ao amigo Francisco Lerensua, coñecemos o seguinte texto escrito pola man da propia Luz en 1945, texto que permaneceu inédito hasta este momento e que, debido ao seu interese, consideramos oportuno reproducilo parcialmente por falarnos destes anos iniciáticos viveireses. En Viveiro hice mis primeros pinitos literarios, fábulas, romances, cantares, que conservé en libretas como si se tratase de una joya de inestimable valor. También escribí cuentos de hadas y bandidos. En esta época, mi pobre hermano, que en paz descanse, referíese a Gonzalo Pozo Garza, ferido na Guerra Civil e morto con 20 anos no hospital de Jaca, Huesca, 4 años mayor que yo, estudiaba el bachillerato y sus libros, la historia universal y latín, desaparecían con frecuencia de los estantes y me causaba verdadero dolor separarme de ellos. Aprendía de memoria el nombre de las 7 Pléyades, el de los sabios de Grecia, el nombre griego y latino de los dioses del Olimpo, y Grecia, Roma y Egipto me transportaban y no daban abasto a leer cuanto de dichos países tratara. Desde los 7 años comencé a estudiar el piano y violín. Decían mis profesores que era grande mi disposición y aunque me gustó siempre la música, hasta el extremo de continuar, aún hoy, ya casada, las clases, nunca he estudiado con interés el piano. A los 12 o 13 años
empecé el bachillerato distinguiéndome siempre en la sección de letras. Pese ao seu declarado amor por las letras, especialmente o latín, recitaba de memoria a Virgilio e Ovidio, tamén debemos apuntar o gusto que tivo sempre Luz polas ciencias naturais, a física e química e o armónico cosmos. Gustos que se refletirían ao longo dos anos tanto na súa obra como na súa propia vida persoal, plena de vitalismo e de emoción panteística pola natureza. En Viveiro, o seu pai Gonzalo, seguindo a estela da nacente República Democrática proclamada o 14 de abril de 1931, sería cofundador en 1932 do emerxente Partido Republicano Radical Socialista, dirixido polo profesor da Escola de Veterinaria de León, Félix Gordón Ordás, e presidido por o vista de aduanas da localidade, Luis Sánchez Mendezona. A partir de 1934, ambos os dous, junto con outros correligionarios, pasarían a constituir o Grupo de Unión Republicana, no que permaneceron hasta o golpe militar de 1936. Coa detención gubernativa e destitución como veterinario municipal de Gonzalo Pozo, a noutrora leda casa de Viveiro ficou, en palabras de Luz, abandonada, portas en pechaduras, aberta a calquer intento, alcoba sin arrimo, sen palabras, sen alma. A dura represión contra as autoridades republicanas supuxo o asesinato, entre outros moitos, de Luis Sánchez Mendezona, amigo íntimo da familia Pozo Garza, e o que a nosa poetisa lle dedicaría un sentido poema titulado Nesta mesma cidade, publicado no programa das festas de 1976. Seguindo o pai, a nai Dona Luz e a filla Lucita trasladáronse a unha discreta pensión na rúa do Bispo Aguirre en Lugo, onde permaneceron ata o ano 1938. A partir de entón, partirían a Larache, Marrocos, onde xa se atopaba autoexiliado Gonzalo Pozo. Alí, Luz estudará terceiro e cuarto de bacharelato e soñará constantemente co regreso á cidade perdida. O retorno de Larache a Viveiro, primeiros poemas 1940-1948. En 1940 retornan a Viveiro para reincorporarse o pai ao cargo de inspector veterinario logo de conseguir superar o expediente depurativo. Os anos seguintes son moi importantes na biografía da nosa protagonista. Así, en 1942, Dionisio Gamallo Fierros fixo a presentación literaria de Luz Pozo Garza no semanario Las Riberas de Leo, onde a autora xa tiña publicado en 1937 o seu primeiro poema intitulado Romance de la Blanca Merceditas, dedicada a súa amiga Mercedes Llamas Ferreiro. Compre clarexar que Gamallo Fierros foi sempre o seu grande mentor nestes anos juvenís, animándoa constantemente e facéndose eco na prensa escrita dos seus versos adolescentes. Estes poemas, compostos en Viveiro, publicábanse maioritariamente na prensa ribadense. Hai que decir que naquele momento non había prensa en Viveiro, a pesar de dispoñer Viveiro de máis de 30 e pico publicacións. Baixo títulos tan suxestivos como Sabia Humana, a Don Ramón del Valle-Inclán ou Canción Velada. Daquela matriculouse na Academia Hispana para continuar os estudios de bacharelato na academia dirixida por Pepe Casariego. Tamén impartían clase Noriega Varela, profesor de latín, e indaquela iba a clases particulares co cronista da época Jesús Noya, Ramón Villarponte, que non chegou a dar de clase, e Francisco Vázquez Ramudo, o seu profesor de matemáticas e física e química, co que casaría pouco tempo despois. Logo de rematar o bacharelato por libre en Lugo e casar na primavera de 1944 con Francisco Vázquez Ramudo, como dixemos, que agora dirixía a nova Academia Minerva, aprobou nese mesmo ano o examen de Estado na Universidade de Santiago e obtivo o título de piano elemental no Real Conservatorio de Madrid. A etapa da Academia Minerva nos anos da posguerra foi realmente importante para o desenvolvemento cultural de Viveiro, pois ademais de Dona Luz, que daba ali clases de francés e inglés, como fixera antes a nivel particular na súa casa, tamén daban aulas o matrimonio Vázquez Pozo. Tamén impartiron aulas na Academia de Profesores da categoría de
de Francisco Río Barxa, o mestre da didáctica de xeografía en Galicia, ou Benito Varela Jácome, entre outros. Agora ben, o acontecimento máis importante dende o punto de vista literario para Luz Pozo Garza, según ela mesmo ten confesado moitas veces, tivo lugar nunha tarde de verán do máxico ano 1944, cando recibiron na súa casa a visita do grande poeta lugués Luís Pimentel. Despois de escoitar a Luz interpretando o piano a Debussy e lendo algúns dos seus poemas, o médico poeta que tamén recitou 2 poemas de Barcos sin luces. Luz ten comentado que nesa tarde maravillosa foille revelada a poesía máis suxestiva e distinta que escoitara na súa vida. O nacemento en 1945 do seu fillo Gonzalo enche a Luz de felicidade e dedicalle ao recén nacido o fermoso soneto A mi hijo. En 1946, ano da morte de Gonzalo Pozo pai, a nosa protagonista principiou a relación epistolar co tamén poeta e escritor Eduardo Moreiras, ao tempo que comezou a colaborar co xornal vespertino La Noche. No diario compostelá escribiría en castelán diversos sonetos e versos como a San Francisco de Asís, La Espina, Compostela, Balada de Luna. Outro tanto faría en prosa poética con títulos tan suxestivos como Llueve, El camino de las hadas ou El poeta y el yermo, publicado este último con motivo do pasamento de Antonio Noriega Varela en 1947. Neste mesmo ano escribiu un ensayo en prosa titulado La vida y el poeta, realizado como un canto á vida frente ao nihilismo da época. Coincidindo coas creacións literarias da nosa poeta, Eduardo Moreiras publica o libro de versos en castelán El bosque encantado, e axiña o crítico literario de La Noche, Manuel Rabanal, fala dun posible paralelismo lírico entre ambos os 2 poetas. Luz, maravillada co libro de Moreiras, remitiulle este o poema La llamada de Danae, pertencente ao seu libro en preparación Ánfora. O envío causou tal efecto no poeta queirogués, residente en Vigo, que ideou publicar os afamados Mensajes de poesía, nos que colaboraría Luz dende 1948 até 1950, data da súa desaparición. Entre outras figuras importantes da literatura española e galega, colaboraron coa publicación Vicente Alexandre, Luis Cernuda, Gerardo Diego, Blas de Otero, Rafael Alberti, Carmen Conde, Juan Ramón Jiménez, Álvaro Bunqueiro, Luis Pimentel, Ángel Fole ou o mesmo Laxeiro, que era o debuxante. A publicación de Ánfora, 1949. Porén, a primeira obra de grande importancia poética publicada por Luz Pozo Garza foi Ánfora. Tratábase dunha publicación de autor, escrita en castelán e editada en 1949 na imprenta Varela de Vigo baixo o cuidado do poeta Moreiras. Ánfora tivo axiña unha grande acollida literaria, en especial a partir do momento no que foi louvada xenerosamente polo poeta da xeración do 27, Gerardo Diego. Diego dedicoulle un destacadísimo artigo no xornal ABC de Madrid o 25 de novembro de 1950. A través de Ánfora, a autora Luz Pozo, transformada na figura mitolóxica de Danae, trata de expresar os seus sentimentos máis íntimos, os seus soños, amores e paixóns vitais. Realmente, a aparición de Ánfora xerou tal entusiasmo no mundo das letras galegas que diferentes poetas, escritores e críticos da época tan recoñecidos como Manuel María, Ángel Fole, Borobó, Manuel Rabanal, Eduardo Moreiras ou Paradela deitaron un amplísimo ronsel de recoñecementos sobre a nosa poeta. O impacto de Ánfora foi tal que incluso algúns críticos chegaron a denominar a Luz como a nova Carmen Laforet, que con tan só unha obra xa ocupaba un posto destacadísimo na literatura española universal. Logo da publicación de Ánfora, Luz Pozo deu un recital no Círculo das Artes de Lugo en 1950, participou en distintas emisións radiofónicas e intensificou as súas colaboracións en diferentes publicacións e revistas como a viguesa Alba. En pleno éxito pola publicación de Ánfora, atopámonos cun curioso artigo da nosa poeta intitulado Raíz e Ventura dun pueblo, publicado nas festas patronais de Viveiro en 1950, no xornal vigués El Pueblo Gallego. Nel, Luz facía unha curiosa análise do carácter alegre e aberto dos vivereses,
asegurando que aquí todo el mundo sabe cantar y esto solo ya es un prodigio. Yo mido los pueblos por la altura de su voz, manifestaba. No mesmo artigo comentaba igualmente a influencia da paisaxe, dos montes, dos ríos e do mar, especialmente do río Landro, do Monte Castelo e do Monte San Roque, comparando neste caso o carácter e a idiosincrasia dos viveireses cas relacións xeolóxicas do val e do mar. Pese a esa armoniosa conxugación que fai entre o medio natural e os pobladores da montaña do Val de Viveiro, Luz dábase conta do fondo significado que tiña a propia vila viveiresa, esa vila medieval, ecléctica, que chegou á actualidade. Decía o seguinte: sin embargo, el verdadero pueblo, el hondo y trascendente Viveiro, mora en las calles apretadas y bellamente oscurecidas, en esas callejas clásicas y gremiales. Caminar por las calles cerca del mediodía, mejor si llueve y gastando las losas, cuando sube el humo, como una bendición en cada hogar, me recuerda ese lazo finísimo que une la más pura esencia española con la rama árabe judea. El zapatero en su portal sobre la calle batiendo la suela, el carpintero que silba mientras cierra y en cada puerta un gato que siempre parece el mismo. Las casas aparecen colocadas en todas las direcciones inimaginables, desorbitadas, sin una razón geométrica, atentas solo a la grata tarea de acompañarse más y verse mejor. Tienen la ingenuidad y el patetismo de sus moradores. Todas las puertas están abiertas y todos los balcones animados. Son calles alegres sin cerrar nunca. En todas las puertas venden frutas, todos construyen embarcaciones y tienden sus redes al amanecer. O ano seguinte, en 1951, con motivo da proposta de nomeamento como correspondente da Real Academia Galega, a súa vida la natal Ribadeo, decidiu facerlle un acto de homenaxe e un emotivo recital poético. El vagabundo e o páxaro na boca, 1952. A partir de 1952, presenta unhas novas obras que son El vagabundo e o páxaro na boca, O vagabundo en castelán e O páxaro na boca en galego. Obras fundamentais para entrar na literatura galega e nas que sigue mantendo o seu mundo intimista como poeta e ao mesmo tempo describindo a paisaxe humana na que figuran, por exemplo, persoaxes como as rapazas de Xunqueira, os mariñeiros ou o neno Murcho, que seguramente, sin fala, a nenos que en Viveiro, por exemplo, había o costume de meterles un páxaro na boca nas festas de Viveiro para que falaran. Xa durante estes anos, nos 50, despois de publicar estes libros, vai a pasar hasta os anos 60 sin publicar nada máis, hasta que chegue La cita en el viento. Hai que dicir, por último, que nestes anos dedícase a criar o fillo, aos labores domésticos, a dar clase na Minerva, a finalizar magisterio e piano superior no Conservatorio da Coruña, pero máis importante, sin dúbida, a rematar a carreira de Filosofía e Letras con profesores como Alarcos, Boves ou José Luis Pensados en Oviedo. Finalmente, para ir rematando xa, Luz vai a colaborar con moitos programas de Viveiro, en concreto con diversos libros programas de festas patronais da cidade. Hai que dicir que tamén nestes anos o seu marido, Vázquez Pozo, é o director da maestría, parte da Minerva, e tamén, finalmente, o alcalde de Viveiro desde 1957 hasta 1964 en Teseoneiro. Colabora con diversos programas de festas de Viveiro, con poesías como Difícil muerte en el paraíso, 1950, Ciudad de vida y muerte, 1951, Cartas al Almirante, 1952, Ciudad en el mar y en el aire, 1953, Marinero del mundo, 55, La noche del pescador, 56, y en 1993 agasallounos desde aquí, nesta tribuna, con magistral pregón de las fiestas patronales de verano. Igualmente, a nosa protagonista participou na fundación da Cofradía de Mulleres da Semana Santa, iniciando en 1953 a súa colaboración nos libros pregón, con composicións como Cristo Yacente, no 53, Ciudad de la Pasión, 1955, Noticia de Nuestra Semana Santa, 1956, Lembranza, 1997, ou Nai Luz, dedicada a súa nai, 2003. Luz tamén é autora de letras como o himno do Congreso Eucarístico Comarcal no ano 61, así como o himno da oración nocturna composto no 2016, con motivo do seu centenario. Antes tamén fora pregoeira da Semana Santa Internacional no ano 1912. É dicir, unha luz realmente impresionante, unha luz
que a partir de Viveiro, evidentemente, tería novos rumbos e chegaría a cadar xa outro tipo de alturas poéticas moito máis altas, sobre todo ca preocupación estética, social e ética, con obras tan importantes como o Concerto de Outono, Verbas derradeiras, Códice Calistino, Prometo a Flor do Loto, Vida secreta de Rosalía, Medea en Corintio, As arpas de Iberdon, Memoria solar de Tero Día ou Sol de medianoche, ese libro que tanto quere. Recordas, Luz, naquela cidade onde unha rapaza escribía un diario na noite mentres o soño desvalido semellaba fingir. Silencios compartidos nesa bella cidade do norte, o primeiro poema de amor flutuaba. Viveiro tamén é a tua cidade. Luz, moitas grazas por ser como eres, e noraboa por poder contar contigo sempre como unha viveresa máis. Moitas grazas. A continuación, a concelleira de Cultura, dona Lara Fernández Noriega, sube ao escenario a dedicar unhas palabras a nosa homenaxeada. Bos días a todos e a todas. É un honor para min estar hoxe aquí, non só como concelleira de Cultura, que tamén o é, senón como muller e artista. Vivimos nun tempo no que todavía as mulleres temos que alzar as nosas voces para atopar un lugar nun mundo de homes. E Luz viviu nun tempo de oscuridade e, como o seu nome indica, non fixo máis que traer e achegarnos luz facendo arte. Foi maravilloso viaxar pola súa biografía, pero foi máis maravilloso descubrir as súas verbas e a súa poesía, que fixéronme viaxar ao lado, ao carón dunha muller valente, apaixoada e apaixoante. Non podo falar da súa biografía porque xa o fixeron. O que quero facer hoxe aquí, e non quería deixar de pasar este día para lerlle dúas poesías que, cando as descubrín, voaron directas ao fondo do meu corazón. Onde moran os que aman. Os vieiros que me levan persisten na acordanza dunha historia única. Alguén pasou na hora das campás de noite, na ráfaga do tempo. Entre palios de fe, bóvedas interiores, a exacta perspectiva penetra polos ollos, un amor único. Unha pausa harmoniosa, unha lámpada acesa, sutil coñecemento da condición suprema. Para chegar, convén ensimismar a realidade, desvencellar as sombras, convén perpetuar a índole do espacio onde moran os que aman. Meditar o camiño, deter a alma viática no tempo. Perto da porta, sinalar as pedras con nomes demorados no recordo, pisar as rúas iniciais na memoria do amor, na liña transitoria doutras vidas. E cando chegue o tempo, hei queimar os farrapos de outrora en Compostela. Souben amar. Hai unha longa espera, igual a un rito. Ti chegabas na tarde. Foron rúas escuras como bosques de cedros que non volven. No fondal dos recordos pasaba o vento escuro. Os labios que besaban un mar azul e tépedo resumían crepúsculos e esvaraban o tempo. Os labios que besaban lenzos de amor na tarde. Abrís, recolle o pranto e fuxe. Ti chegabas na tarde,
Prometías unha estación celeste para sentir as almas. As aves lenemente descubrían espacios virxinais e propagaban fráxiles caricias nun tempo luminoso, onde amar se revelaba en formas de conciencia. Despois chegou a noite. Quedan atrás as sombras límpidas dunha existencia dificilmente clausurada. A forma inmaculada dun xardín interior onde se sobrevive. Souben amar pronunciando o teu nome. Gracias, Luz, por o teu legado e por regalarnos toda esta arte, esta poesía tan maravillosa. Agora ten a palabra Víctor Fernández Frixianes, presidente da Real Academia Galega. Moi bons días a todas e a todos. Señora alcaldesa, autoridades, Luz. Estamos aquí porque queremos a Luz e porque admiramos a Luz Pozo Garza. Viñemos dende distintos lugares de Galicia e viñemos, algúns mesmos dende fora de Galicia, e viñemos ademais traendo non só o noso corazón e o noso entusiasmo e a nosa amizade a Luz Pozo Garza, sino que vimos tamén traendo a representación de compañeiros e compañeiras da Real Academia Galega, a nos non puderon vir. Eu teño que citar aquí moi especialmente, porque así mo pediu, ao meu predecesor na presidencia da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, que ten unha devoción especial, iba a dicir admiración, pero non chega a palabra, devoción especial por Luz Pozo, e entón ele o que me pide que, por favor, que lle dea ese bico grande que merece. Xesús non pode estar hoxe aquí porque está convalecente de unha certa indisposición, afortunadamente moi ben, recuperándose moi ben, pero bueno, tampouco está para apertar o acelerador máis do razonable, non? E por iso lle traigo eu moi personalmente o cariño. Despois da intervención do noso cronista oficial, que fixo un relato moi cumprido da biografía de Luz Pozo Garza, e da intervención da concelleira de Cultura, que leu eses poemas, pouco máis se pode decir que non sexa repetir o que xa se dixo o que xa queda arriba da mesa. Eu con todo quería salientar dúas cousas. Primeira, que é unha honra honrar, pero cando se honra unha persoa, recoñécese unha persoa, e cando está a sociedade civil fai posible que unha persoa sexa profeta na súa terra e querida na súa terra, porque Viveiro é, como ben se demostrou aquí, a terra, por lo menos unha das terras importantes na crónica e na biografía de Luz Pozo Garza. Cando se celebra, cando se aplaude, cando se dá cariño a unha persoa así, que enriquece ademais a historia desta vila. Bueno, este teatro leva o nome de Pastor Díaz ou da Alborada, pero tamén se fixeron referencia a persoaxes persoeiros ilustres e sobranceiros nesta que fan a crónica desta cidade a que se incorpora agora Luz Pozo Garza. Digo que cando se honra unha persoa así, honrámonos a nós mesmos, é dicir, non se honra só a quen se aplaude, sino tamén que acollendo nesta casa, pois honrámonos a nós mesmos porque temos a sensibilidade de recoñecer a achega que unha persoa das dimensións de Luz Pozo Garza fai. Por tanto, é algo que celebramos con ela, pero algo que celebramos con nós mesmos por estar aquí. E logo está a dimensión literaria de Luz Pozo Garza, que eu non vou a comentar aquí, porque repito que a intervención da nosa concelleira de Cultura foi suficientemente clarificadora. Pero si, esa palabra luz, que ela leva por diante no seu nome, nós fixemos a nosa na Academia, hai pouco que fixemos unha homenaxe alrededor da súa figura, da súa obra, coincidindo cos 95
anos de Luz Pozo Garza, pero porque se eu tivese que definir a poesía, a palabra de Luz, e volvo a facer referencia ao que se recitou nesta tribuna, falaría da luminosidade. O poeta, o artista en xeral, é aquel que é capaz de ver o que os outros non vemos. E o poeta é aquel que a través da palabra e das palabras ilumina, alumea, deita unha luz diferente sobre as cousas que nos permite descubrir nas cousas algo que ás veces levamos dentro e non sabemos o que é, pero que ela, neste caso, descubre. Viaxar pola palabra de Luz Pozo Garza, viaxar pola poesía de Luz Pozo Garza é viaxar por unha estela de luz, por un algo que vai iluminando as cousas, iluminando os corazóns, iluminando os sentimentos. E, por tanto, nós se celebramos aquí esa luz que descubre unha nova realidade das cousas, que fai que as cousas sexan mellores, máis grandes e máis felices. Dixo unha cousa, ademais, a nosa secretaria. Luz sempre tivo boas palabras para Viveiro. Eu nunca vin a Luz que non tivera boas palabras para todos nós e para todo. E é algo que lle agradecemos moito. Gracias, Luz. José Manuel Balseiro Orol, delegado territorial da Xunta de Galicia, ten a palabra. Bos días a todas e a todos, señora alcaldesa da cidade de Viveiro, membros da corporación, autoridades presentes, homenaxeada, ciudadanas de Viveiro, amigas e amigos todos. Como representante da Xunta de Galicia, estou moi orgulloso e satisfeito pola oportunidade de participar no nomamento de Dona Luz Pozo Garza como filla adotiva da cidade de Viveiro. Unha merecida homenaxe a tan ensina escritora que contribuiu a facer máis grande a nosa cultura e o noso país. Un merecido recoñecemento desta cidade agradecida a unha veciña exemplar. Sirvan tamén as miñas primeiras palabras para trasladarlle dúas felicitacións, a do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, e a do conselleiro de Cultura e Turismo, Román Rodríguez, que me pediron expresamente que dera testemunha do seu agarimo a unha das persoas con mellor intelecto e maior sensibilidade da nosa terra. Hai 3 meses, a modo de preludio desta cita, tiñamos a oportunidade de renomear a Escola de Idiomas que a Xunta de Galicia ten nesta localidade co nome de Luz Pozo Garza. Foi unha idea feliz e foi unha idea moi acertada, que nace a iniciativa da Corporación de Viveiro, da comunidade escolar e coa que só empezábamos a amosar o cariño e o orgullo por Luz. Daquela plasmábamos no lenzo deste centro educativo de referencia para a nosa comarca unha humilde homenaxe a esta mestra. Hoxe facémolo grande, ca forza de toda a cidade de Viveiro e nada máis e nada menos que a segunda muller que entraba a formar parte da Real Academia Galega. Vostede é historia viva das nosas letras, como explicou en algún momento o presidente da Academia, e seguro confirmará a presidenta do Consello da Cultura Galega, aos que, por certo, agradezco a súa presencia e apoio a este acto. Daquela citaba, e hoxe tamén o podemos citar, unha expresión moi popular na nosa terra galega. A vida pon a cada quen no lugar que merece. Por iso, a vida está a ser generosa en recoñecementos con vostede, que non esquecemos sempre foi un exemplo para todos os alumnos e alumnas que pisaron e pisan as aulas. Hoxe, este acto está cheo de beleza, pero por riba dos diplomas, das roupas de gala
e da forza da ceremonia, non hai maior recoñecemento ao seu labor que o saúdo, as felicitacións, as mostras de agarimo e apoio que recolle cando percorre as rúas desta cidade. Parabéns por recibir o cariño desta cidade, señora Pozo Garza. Parabéns tamén en nombre da Xunta de Galicia. Moitas felicitacións e moitas gracias, señora alcaldesa da cidade de Viveiro, por invitar a participar en este acto a Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Agora ten a palabra Rosario Álvarez Blázquez, presidenta do Consello da Cultura Galega. Ben, moitas grazas, señoras e señores, señora alcaldesa, Luz, autoridades. Permítame que rompa un chisquiño protocolo para decir que o meu admirado do Xosé María Álvarez Blázquez non ten nada que ver comigo. Eu sou Álvarez Blanco, pero xa me vou sentindo ligada a esta familia que fixo historia da cultura galega, porque son innumerables as ocasións en que nos confunden os apelidos. O meu avó panadeiro Antonio Blanco, igual non lle gustaría que vou decir, porque eu adoraba o meu avó, pero xítome, en todo caso, honrada, porque o equívoco se produce cunha familia que eu admiro, e a eles, ainda hoxe, sigo admirando e chamándolle Don Xosé María. Ben, dito isto, eu estou aquí a representar a Consellería da Cultura Galega. Eu non conocía a Luz persoalmente ata que entrei como numeraria na Real Academia Galega no ano 2013. Ela era unha das tres mulleres que daquela formaban xa parte da corporación, as chamadas Olga Gallego e Xoana Torres, e máis Luz. Ata entón, eu non tivera trato persoal con ninguna, e aínda que, como é natural, coñecía a súa obra, a obra das tres, e os seus dilatados moitos méritos. Unha era a historiadora e arquiveira que coñecía a través da escrita dos seus artigos por razóns profesionais, e outras eran dúas grandísimas escritoras que tiñan o recoñecemento unánime de toda a intelectualidade galega. Todas tres eran admiradas por min desde a distancia, pero non coñecía ninguna. Debo decir que elas me acolleron, estas compañeras de corporación me acolleron cunha acollida especialmente cariñosa. É algo que agradecín e sigo agradecendo, porque desde aquel momento realmente a consideración e a admiración que tiña por elas non fixo máis que medrar co trato. E volvendo á Luz, que é a nosa protagonista de hoxe, ás veces, os mesmos que estamos no mundo da cultura, tendemos a ver os poetas e as poetas, sobre todo cando son grandes, como uns seres que habitan uns espazos culturais que están un pouco por riba de todos nós, dos que nos sentimos de alguma maneira exiliados, non? Como se eles habitasen un espazo propio desde o que nos pode mirar con unha certa distancia, incluso ás veces con certo prexuízo que logo se acaba desmentindo case sempre. Tendemos a pensar que eles son conscientes desa superioridade intelectual que pode manterse no conxunto da poboación. En calquera caso non é o caso de Luz. Eu quedei fascinada, realmente cativada por Luz desde o primeiro momento. Nunca lle dixen así, era saber que quero moito, pero nunca lle dixen que desde o primeiro momento eu me sentí realmente engallolada por ese xeito sosegado de falar que ela ten, que transmite paz, que transmite sensibilidade, que a fai próxima nos afectos, que convida a unha conversa tranquila e confiada, e sobre todo que impulsa a quererla. E tamén por esa elegancia natural, que vai unida a unha beleza espléndida que se ve que só aumenta cos anos. E unha luz na mirada, esa mirada viva e luminosa que non somente centra o seu rostro cando fala, sino que parece que o ilumina todo. Aquí xa se falou da luminosidade de Luz, e que parece como unha premonición ese nome para alguén que realmente non soamente a través da súa poesía, sino tamén a través do seu trato persoal e da súa propia presencia física transmite luz. E cando hai
agora 10 anos aproximadamente, me pediron que escribise unha nota sobre as mulleres da Academia para o álbum de mulleres do Consello da Cultura Galega. Seguíamos sendo as mesmas 4 naquele momento. Margarita Lero, que sería a seguinte, entrou un ano despois. E eu, a propósito de Luz, ademais de destacar naturalmente a súa potentísima voz como poeta, unha potentísima voz como poeta que fixo que mesmo antes de publicar o seu poemario en galego xa fose correspondente da Real Academia Galega, e que fixo que desde o seu primeiro poemario galego que inaugurou a colección xistral xa fose unha excelente poeta, ilustre voz, e recoñecida por todos como unha gran poeta desde aquel momento. Tamén se fixo ilusión a algo deste estilo na intervención do cronista. Eu salientaba de todas maneiras naquele momento os outros aspectos de Luz, porque me parece que estar no lugar que a un lle corresponde, mesmo sendo unha grande poeta, exixe tamén outro tipo de traballo intelectual a prol do progreso da cultura. Ela, que ten unha formación musical de magisterio, de filoloxía, con unha longa e probada trayectoria docente en lingua e literatura española, portanto é unha docente, ese contacto co mundo do ensino non podemos esquecelo. Ela, que como dixen, foi destacada como academia correspondente xa no ano 50, que foi unha ensaísta que visitou con acerto e con éxito a obra dos nosos millores narradores e poetas en unha época en que tampouco había tantos que fixeran e que contribuiu a divulgar, non somente a profundizar no estudo, sino tamén a divulgar ese coñecemento dentro da nosa sociedade e fora, que ademais se dedicou ao labor editorial a fronte de iniciativas que tiveron tanta trascendencia para a cultura galega como no DES. Ela foi a primeira, única muller que, cando eu entrei na academia, ocupara, e no ano 2008, cando fixen esta semblanza, era a única que ocupara un cargo directivo na Real Academia Galega desde a súa fundación. Quero decir que, sí, unha grande poeta, pero tamén alguén que se compromete no día a día no traballo que hai que facer para que as cousas vayan para adiante, porque sin este outro tipo de contribucións as sociedades non demostran ter unha cultura viva, enérxica e con futuro. Por tanto, son moitas as cousas que nos temos que agradecer a Luz. Como dixen no inicio, represento aquí o Consello da Cultura Galega, que presido desde hai uns meses, e agradezo ao Concello de Viveiro, co que xa temos colaborado noutras ocasións, a deferencia que me fai de convidarme a estar nesta mesa. Non podía faltar. Busquei, cando pensei nesta intervención, desde o punto de vista do Consello, busquei na propia página web do Consello da Cultura Galega, Luz Pozo Garza, e en pouco máis de medio minuto devolveume 524 resultados. Moitos son noticias sobre ela, ou noticias dela, pero outros son semblanzas, entrevistas, grabacións, vídeos, e hai aí realmente unha presenza constante da nosa esfera de interese, da nosa actividade. Entre elas, unha peza espléndida que poden ver e escoitar na nosa mediateca, cando a petición nosa, cando celebramos 150 anos de Cantares, e pedimos que falase ela, experta rosaliana, do privado ao público a configuración da Rosalía como escritora. Ela, Luz, forma parte desa corrente de voces femininas que están na nosa literatura desde a Idade Media. Ela tivo sempre, como xa tamén saludía aquí, unha relación constante con Rosalía, desde a súa posición como poeta, como divulgadora, como estudosa, como ensaísta. E non por acaso o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega tiña por título Diálogos con Rosalía. Pois ben, entre ese acervo do Consello da Cultura Galega que aludía antes, que é público a través de internet en calquera caso, escolmei como agasallo a ela e a todos vostedes unha peza que me pareceu especialmente significativa para esta ocasión. En canto en 2013, con ocasión, como digo, deses 150 anos de Cantares, o Día da Poesía, por tanto 21 de marzo, pedimosles a 9 poetas galegas de distintas xeracións que dialogasen con Rosalía, e a cada unha delas lle demos os versos. Participaron
Luz Gómez, María Xosé Quizán, Olalia Cociña, Xana Arias, Yolanda Castaño, Estíbaliz Espinosa, Lorenza Souto, Ana Romaní e, por suposto, Luz Pozo. A ela corresponderon estes versos. Nacín cando as plantas nacen, no mes de flores nacín, nunha alborada meiniña, nunha alborada de abril. Por iso me chama Rosa, manxa do triste sorrir, con espiñas para todos e ninguna para mí. Bueno, perdonada por estes pequenos imprevistos do directo e das novas tecnoloxías. Vamos a continuar co acto. Vamos a dar a palabra a Darío Campos Conde, presidente da Deputación de Lugo. Moi bo día a todos. Homenaxeada Luz Pozo Garza, alcaldesa de Viveiro, presidente da Real Academia Galega, delegado territorial da Xunta de Galicia, presidente do Consello de Cultura Galega, cronista oficial do Concello de Viveiro. Moi bo día a todos e moitas grazas por convidarme a este acto tan especial de proclamación de filla adoptiva a escritura Luz Pozo Garza, nesta sempre magnífica cidade de Viveiro, que como queda reflexaba tanto amaba a nosa protagonista. Teño que confesar que como presidente de Deputación é un auténtico placer e tamén un orgullo participar nesta homenaxe a esta escritora tan nosa, tan de Viveiro, tan de Lugo, tan de Galicia, pero tamén tan universal. Ribadense de nacemento e viveirense de adopción, Luz é sobre todo unha muller comprometida coa súa terra e coa cultura deste país. É membro da Real Academia Galega, ademais de ensaísta, crítica, literaria e editora. O seu amplo currículo fana merecedora deste título, que non é académico ni literario. Ese cabe aínda máis importante, xa que é un reconhecimento e unha homenaxe de todo un pobo a unha das súas representantes escritoras máis famosas, se pode dicir. Unha cidade que acolleu cando era nena e que a día de hoxe sigue formando parte da súa vida. Luz, noraboa por seguir mantendo viva a chama da poesía galega, por escribir e, sobre todo, por seguir soñando con esta Galicia que tanto che debe. Medea, muller breve e rebelde. Como di o este poema, Medea, que eu non son daquelas que cantan as flores e as pombas, daquelas que se resignan ante o desamor e rezan e consumen vaguas sobre a almofada. Non, eu son Medea. Luz, ti tamén eres unha Medea do noso tempo. Parabéns, enhoraboa ao Concello e a todos os que fixestes posible este noble acto. Para nós é unha honra conceder esta distinción. Sentímonos profundamente honrados de ter como filla adoptiva de Viveiro a unha das poetas máis importantes da nosa literatura. A súa ampla trayectoria na que a poesía, a música e a arte están sempre presentes. Volvo a dicir que para nós é unha honra conceder esta distinción. Sentímonos profundamente honrados de ter como filla adoptiva de Viveiro a unha das poetas máis importantes da nosa literatura. A súa ampla trayectoria na que a poesía, a música e a arte están sempre presentes deben ser valorados tendo en conta o contexto cultural e histórico no que Luz Pozo Garza iniciou a súa carreira literaria. Nos seus inicios, nun mundo predominantemente masculino, soubo crear o seu propio espazo, proxectar o seu mundo literario e conseguir o respeto de todos os seus compañeiros. Son as mulleres como Luz Pozo as que no seu momento abriron camiño para facer que hoxe en día sea máis fácil e hasta normal a presencia de mulleres en todos os eidos. Viveiro forma parte da súa vida. Aquí pasou parte da súa infancia. Nunha ocasión, Luz dixo que de nena seu pai adoptaba lerlle poemas de Rosalía de Castro. Quen sabe se tal vez foi aquí en Viveiro onde escoitou os versos da matriarca da literatura galega e se tal vez foi aquí tamén onde aquelas lecturas de infancia foron determinantes para que aquela pequena, chamada Dolores Elvida, sexa no día de hoxe académica da Real Academia Galega, unha das autoras máis relevantes da chamada promoción de Enlace, autora de máis de 20 obras de poesía e ensaio, e merecedora de numerosos premios galardóns, como o Premio á Creación Feminina,
o Premio Celanova na Casa dos Poetas, o Premio Laxeiro ou a Medalla Castelao. A longo destes anos, Viveiro estivo presente na súa trayectoria. Incluso se acordou de nós cando creou a revista Nordés e quixo poñerlle como título o nome do noso vento máis característico, o Nordés. Durante a súa estancia, aquí e tamén posteriormente, Luz Pozo Garza desenvolvou unha importante actividade e presencia no eido cultural. Luz sempre está aí, sempre colaborativa, sempre disposta. Viveiro tiña unha débeda con ela. Con este nomeamento, Luz Pozo Garza é distinguida co título de filla adoptiva de Viveiro, adquirindo, segundo establecido no artigo 6 do noso Regulamento de Honores e Distincións, o dereito de acompañar a corporación nos actos públicos a que asiste e concorrer sen voz nin voto ás sesións do Pleno do Concello en lugar especialmente reservado. Agora vou chamar a Conselleira de Cultura e vamos a facer entrega do pergamino que contén a acta do acordo plenario, o diploma que acredita o seu nomamento como filla adoptiva de Viveiro, a medalla de Viveiro e un ramo de flores. Excelentísima señora alcaldesa, excelentísimos queridos amigos, todos están fermosos me tedes dito. Non sei se podo asimilar tanta maravilla, tanta bondade, tanto realismo como me estades dando ahora e hai tempo xa. Aquí Viveiro, fora aquí en Galicia. Algo que a miña idade e a miña o meu ambiente non pode asimilar, porque son demasiadas cousas fermosísimas que un corazón humano é demasiado débil para soportar. Iso é o que me está pasando a mí, que me deixo os papéis, que me deixo os libros, que me deixo todo, que non conozco as persoas. En fin, unha cousa terriblemente triste, pero que por outra parte tamén me ven ben, porque tamén así me fai máis humilde e me fai máis persona e máis agarimosa, porque senón se nos sube enseguida toda a cabeza con tantas cousas fermosas que me dan e cousas que en realidade que non merezo solamente por vivir aquí en Viveiro, por xogar aquí anos e anos, por estudiar aquí, por aquí de ser maestra de algunhas xeracións, de ter tantos amigos e tantas persoas que me queren. Iso é o único que está ao meu favor. O demais son unha persona normal e corrente que non merezo máis cousas, as pequenas cousas que fago son unha necesidade da miña natureza, porque o que escribe en realidad é un promotor de algo que vai sair que a obra, pero tamén é por decir así,
alguén que está forzado para facelo. Por iso moita xente que non cree na inspiración, pois penso que está equivocada, penso que pode estar equivocada, porque a inspiración é unha cousa que nos ven e que non a buscamos, que nos impele para que escribamos, para que digamos algo, porque levamos algo que de todo o mundo, do mundo inteiro, non é só noso. Jung xa ten dito tantas veces que a poesía, a arte en xeral, representa a humanidade inteira, non é solamente do escritor ou do artista, sino que todo está consolidado, todo está composto no que o artista fai, o artista di, porque é unha parte da humanidade, pero que se concentra precisamente aí. E entón, pois, eu quería dicir nada máis que teño que dar moitas gracias a Viveiro, que me formou, porque eu vim aos 7 anos e marchou aos 14 cando a guerra. Entón, en eses 7 anos, pois, convivín con Marujita Holguín, con Altita Plá, con Elena Illade, con Susa Balín, con Nina Rouco, con todas as rapaciñas da miña idade. E entonces convivín co povo e convivín coa xente daqui, asimilei o que era Viveiro, o que eran as xentes, o que era o paisaxe, o que era a vida ao rededor, a terra de Viveiro, o mar de Viveiro, todo eso o teño dentro, é unha parte miña, igual que está todo na miña alma, conforma a miña alma tamén, no meu espírito. E todo o que escribo parte de Ribadeo, porque vin aos 7 anos e tamén a Ribadeo ama moitísimo, parte está en Viveiro, que son as dous cidades cantábricas que me conformaron. Despois veu a guerra, marchei a distintos sitios, nun pequeno exilio de 2 anos, estudei en Marrocos tamén, ali tamén estive estudiando parte do bacharelato, e volví outra vez a Viveiro, porque xa decía ahora, cando escribín aí, Viveiro, e canto te botei de menos aqueles anos de guerra, canto te botei de menos aqueles anos de desterro, Viveiro. Gracias. Un abrazo a todos e sobre todo os que deron lugar a esta grande homenaxe que estou recibindo hoxe e que non podo comer, non podo, é demasiado grande para a miña pequenez. As gracias máis grandes e máis cariñosas e garimosas que se poden dar a todos e sobre todo o que iniciou todo isto, que foi Luís, Fernández Osorio e Marisol. Son os grandes amores que tamén que me abriron estas portas, que digamos de encantadora alcaldesa que teño aquí, que me trata como unha irmán, como unha gai, unha virxa moa. Non quero marchar sin ler un poema que teño dedicado, mellor dito, ao noso presidente da Real Academia Galega, que foi o que me fixo un prólogo precioso para un libro que vai sair agora. Entón, se tedes un pouco de paciencia, vou lelo. A ver mesmo.
Este libro que vai sair agora, está xa na prensa, pois chamase Pazo de Tor. Do Pazo de Tor foi... O Pazo de Tor foi elevado nos anos, nos séculos XII ou XIII, por la familia dos Garza. Entonces, non me corresponde o Pazo para nada, desde logo, pero sí a miña familia está aí implicada durante moitísimos anos. Se titula Misterio. Reflectida na chuvia, din voltas as escuras, descalza polos vieiros enlamados, descalza. Mas aínda está pechado o meu pazo sen tempo, como un cofre de neve, como un cofre. Unha luciña prende na torre desnortada e debala nunha música que non é deste mundo, como unha alma ferida, como unha alma. Eu son a criatura que chama polas rosas as portas do misterio. Todo se fai milagre na patria dos oráculos e agardo o compromiso de saber que aínda existo. E ora un pouco do poema que dediquei a miña nai, porque este libro todo está dedicado a miña nai Luz Garza Feijó. Que di así, perdón, lo teño aquí. Me decía a miña filla Mónica: mamá, ten cuidado, leva todo ben arreglado, os papeles numeros. E non é cosa máis terrible que ir a dar unha charla ante un público que ademais te quere tanto e que non teñas os papeles en orden. Si, non te preocupes, vou mirar os papeles, iso ten que quedar na casa. Ten que hacer por aí. Pero a mí pasan desastres terribles, que me dá moitísima vergonza, moitísima, pero que teño que soportalos. E entón, este é o final do poema que pensei que estaba aquí, pero tampouco está aquí. O poema que dediquei a miña nai, que termina así, un poema de Teresa Forres. Nai tan querida, e agora ando a sentir a chuvia nestes vidros. Atrás quedan as aves, na luz de algún domingo, ou no pazo que súbito se me acende a deshora. Pois no extremo da noite chega un vento ferido e logo nin se sabe que foi das nosas vidas. Moitas gracias. Antes de dar paso ao hino da nosa terra, estades todos invitados a un viño na sala multiusos do Concello de Viveiro para falar e para celebrar este momento de filla adoptiva de Luz Pozo Garza. Vamos manternos de pé e escoitar o hino da nosa terra, o hino de Galicia.